As comuñóns seguen a traer vendas no Barbanza, os estilos mudan cos anos e na actualidade introdúcense diferentes cores nos traxes tanto de neno como de nena. O pasado domingo arrancaron as comuñóns na igrexa parroquial de Santa Uxía de Ribeira. Sumas así as diferentes parroquias que celebran esta cerimonia neste período do ano por toda a comarca. Unha tradición que se segue a manter na actualidade. Sigue habendo comunións, sempre quizás máis nenas que nenos, pero sí, sigue habendo comunións. De momento, a Dios gracias, sigue habendo comunións. A moda marca estas celebracións e cada ano o estilo muda. Nesta ocasión, as tendencias para os vestidos das nenas son un pouco diferentes ao pasado ano. Seguimos con os modelos tipo románticos, cambian algo as tonalidades en color, os lazos empezan a vir con tonalidades un pouco máis subidas, o tipo de tejidos tipo linos, tipo plumetis, telas máis regias empezan a vir. Mentres que as cores mantéñense tamén nos adornos e complementos. Os celestes como sempre, o celeste, o rosa empolvado, o verde empolvado, pero bueno, empezan a ver os verdes subidos, os malvas, os colores un poquinho máis fuertes tamén. Para nenos segue a predominar o traxe de mariñeiro ou de almirante, pero hai xa máis modelos dispoñibles. Os almirantes agora son bastante distintos aos de antes. Son tipo máis informal, hai modelos con tipo levita, modelos, completamente distintos, sí. En telas, as telas tamén, polo general, telas lino, non o típico sarga que anteriormente que era o que se levaba. Ademais de ter máis cores para escoller. Agora nos nenos temos verdes, temos linos, temos azules suaves, azules fuertes, hai varias tonalidades. Modelos incluso máis informales tamén. O estilo do neno é o que ao final define o traxe que levará máis informal ou máis elegante. O custo da vida en xeral incrementouse, algo que se pode ver reflectido, aínda que en menor medida, na roupa para as comuñóns. Como anos anteriores, claro, hai de todo, temos que ter un surtido de precios. Podemos ter de 200 euros, de 300, de 500, hai de varios precios. Claro, temos que ter surtido, depende o valor, o poder adquisitivo de cada familia. Un ano máis, ademais de contar con clientes do municipio, moita xente da comarca acode á súa tenda para elixir a vestimenta dos seus fillos nas comuñóns, tendo tamén este ano visita dende Catoira.